boas tardes a todos. Bueno, un pequeno cambio de última hora. Eu chamome Carlos Casal, son un dos compañeros que traballamos neste proxecto que tan amablemente colaboramos coa Dirección Xeral. Bueno, en este caso quero pasar a presentarvos, en este caso a José Pájaro, que é dunha empresa que nos facilitou todo o software para poder facer o diseño. Sin eles non poderíamos seguir para diante. Agora vos explico por qué. Bueno, somos un centro de formación profesional, temos varias familias profesionais, neste caso que nos tuvemos que unir, electricidade electrónica, mecatrónica, diseño industrial, con outras ramas que nos botaron unha pequena mau, o CIF, as Mercedes, que fuixo a carcasa, o que é a estrutura externa do robot, Pedro Cuesta, que foi unha das persoas que tamén axudou a montaxe da estrutura externa, e a empresa EasyWorks, que neste caso representa a José, que foi a que, gracias ao SolidWorks, que é un dos programas, xa viches na anterior pase, que para diseño 3D, vamos a decir que son os punteros. Entón, ele nos facilitou ese software para poder traballar con todo isto. Bueno, traballamos moitos, a verdade é que foi un diseño que se partiu dunha foto. Ahora vámoslo ver como era a primeira foto, como lle fomos dando retoques, é un prototipo. Entón, quero que entendades que como tal prototipo tuvemos moitas dificultades de última hora, temos moitos retos aínda por diante, probamos miles de solucións. A verdade é que, para min personalmente, creo que para os meus compañeiros e alumnos, un dos retos máis importantes da miña vida, polo menos profesional. Bueno, xa vedes, na área de electricidade electrónica participamos máis ou menos uns 6 profesores. Gracias á xente de fabricación mecánica e diseño, Santiago Otero foi o persona que diseñou, partindo simplemente unha foto, o que é o robot en 3D, e neste caso, José Antonio Elvite, que vou facer unha mención personal, porque os brazos, gracias ao diseño que fixo mecatrónica, puderon levarse adiante. Bueno, participou un pouco o ciclo, sobre todo, de sistemas de telecomunicación, alumnos meus botaron a mau, teño moita paciencia, axudaron fora de horas, ciclo de mantemento electrónico, ciclo superior de robótica industrial, que tamén axudaron moito no ensamblado, fabricación mecánica na parte de diseño, sobre todo, e mecatrónica na parte dos brazos. Bueno, a síntesis, máis ou menos xa explicou María Eugenia. O ano pasado apareceu unha foto que era o logo, o avatar do FP Innova 2017, e recibimos un encargo se poderíamos leválo a cabo no mes de noviembre, quero recordar, aproximadamente de outubro. Entonces partimos de que había unha foto e íbamos facer o diseño. A primeira foto, se recordades, era algo parecido a isto, non é exactamente o que temos hoxe aquí, vamos ver logo as pequenas modificacións. Nosotros xa no seu momento dixemos unha sola roda que se autoequilibre, é un reto que creo que en Japón costalles. Nosotros non somos capaces. Entonces, bueno, partindo deso, Santi foi unha das persoas que, bueno, ou a persona que máis traballou para facer o diseño, sacou un diseño en 3D, todo feito en SolidWorks, todo modelado de todas as pezas, para poder, a partir de aí, ter cotas, ter medidas, fer dimensións. Ese foi o diseño, máis ou menos, que nos saleu, dos primeiros bocetos, digamos. Claro, ven o reto, vamos a pasar do plano á realidade. Entonces tiñamos dos retos, para nós que somos, eu son da área electrónica, claro, os retos nosos son os sensores, son programar certas cousas, intentar manter o equilibrio, cousa moi complicada, sobre todo polos pesos que leva, en este caso, a fibra, que deberíamos de haber cambiado, quizá hoxe en día aprendimos a un material máis tipo ABS, máis plástico, non? Por exemplo, fixemos 2 prototipos, parteuse do primer prototipo, colleuse un simple Seaway para aproveitar as rodas, xa sabedes que este tipo de rodas que chaman bruldes vulgarmente, que son motores sin escobillas, o que facemos é desmontalas, cortar o eixo un pouco, xuntalas e intentamos facer un sistema autoequilibrado. Sin pesos vai moi ben, a partir de aí complícase. Empezamos as primeiras probas, está girada, as primeiras probas solo cun aluminio, unha varilla, sujetábasenos bastante ben e non tiñamos problema ningún de estrutura de equilibrio, digamos. No seu primeiro momento, uns cuantos decíamos que o mellor era mellor facer un diseño 3D con 3 rodas en vez de 2, porque o equilibrio, se vos fijades, é unha cousa moi complicada, porque nós o temos por naturaleza, desde que vamos aprendendo a andar. Pero a máquina, no momento que se volve cabezona, que é un dos problemas que temos, moita cabeza, empeza a facernos isto, entra como en resonancia, para diante e para atrás. Eso é un problema moi grave. Bueno, aí vedes como foi, porque claro, nos fixeron o que son a carcasa, pero logo ven o meter todos os componentes, bueno, o que levan no peito non é ni máis ni menos que unha, vamos a decir, unha tablet, é un mini PC, fixemos a primeira cortado, barrenado, toda a parte de fibra, ainda que somos electrónicos, damos un pouco a todo.
aí facendo unhas colaboracións, empezamos a montar o bastidor interno, unha estrutura de aluminio para anclar todo o corpo, entón fomos facendo, partindo dunha base autoequilibrada, todos os interiores. Bueno, coa colaboración de profesores e alumnos de todo o centro, pouco a pouco, iso a cabeza aberta. Alguna xente nos dixo se era unha barca, porque claro, ahora a veces aberta ten unha dimensión que parece tal cual un adorno, non? Entón, as estruturas que ten dentro, porque claro, a fibra senón pode incluso, non é maleable, digamos, rompe facilmente. Nosotros, de feito, fixemos prototipos para poñerlle varias cámaras diante, tiñamos incluso unha dela que levaba gimbal para autoestabilizarse en calquer momento. Bueno, logo por uns problemas técnicos de que emitían unha banda de 5G e por debido ás interferencias que temos, sobre todo en locales cerrados de moitas wifis, decidimos utilizar unha de 2,4 gigas. Isto aquí, por exemplo, é no momento que vamos a empezar montando os brazos. Os brazos e os dedos diseñáronos a xente de mecatrónica, fixéronse de aluminio. A nosa idea era intentar ir máis alá e facelos en plástico para que pesen menos, impresora 3D, pero, bueno, digamos que os brazos foi todo autodidacta, empezando a facer varios prototipos, isto non encaixa, isto non cerra, facendo varias probas, tuvemos brazos dedos de madeira pasámoslos a aluminio, tuvemos que facer os rebaixes todos que se ven aí para que non pesara tanto. O brazo ten 3 servos que o moven e o giran. A estrutura interna do brazo rellenouse en espuma e permitíanos facer giros, non este giro, a subida e a baixada, giro da muñeca e apertura de dedos. A partir de aquí, bueno, este é o mesmo montaxe das maus, no taller de mecatrónica abaixo cando están ensamblando. Para mover o giro, claro, vemos outro problema. O peso que ten o brazo sube moito. Ao principio parece que pesa pouco, pero cando lle metes plástico, rellenos e demais, os servos non poden. Utilizamos uns servos de 20 kilos, pero tuvemos que facerlle reductoras que as diseñaron a xente de mecatrónica en aluminio para conseguir facer digamos, o movimento do brazo e poder elevar bastantes dimensións. Neste lado vese un brazo aínda en prototipo cando está montado. A partir de aquí empezamos a montar a estrutura. A estrutura, bueno, véusenos moito encima o tempo, porque suele pasar que sempre vas indo para diante. Fixemos moitos prototipos de diseño electrónico, é dicir, sensores de ultrasonidos, sensores de infravermellos, sensores de láser, por exemplo, de infravermellos tamén, medidores de distancia perfectos, pero tiñamos o problema. Ou é autónomo e renunciamos ao autoequilibrio, ou temos autoequilibrio e deixa de ser tan autónomo, porque senón, no momento que un sensor non lle deixe facer algo, vais encabritar, que era un pouco o problema que tiñamos. Os digo eso porque son os retos aos que nos enfrentamos como técnicos, que creo que nos pode pasar a calquera, que son quizá os maiores retos que vamos a ter calquera que traballa este tipo de prototipos. A cabeza ten unhas dimensións moi grandes, porque, claro, a fibra pesa. Ao final, calculamos que o peso de todo o conxunto anda en torno a 35 kilos. Eso é bastante para hacer o autoequilibrio por a masa de inercia que leva. Empezamos co ensamblaje da parte electrónica. Metimoslle un audio, un amplificador normal de audio con varias salidas e utilizamos como corazón do sistema unha Raspberry Pi, que é o típico ordenador embebido, vai con baixo filosofía Linux, relativamente fácil, e aí empezou unha parte de compañeiros a facer programas de software que movean, por neste caso, 9 servos leva. Entón, para mover os 9 servos, facendo unha serie de cambios e de prototipos, este foi uns bastidores que se montaron as primeiras veces. Aí está a Raspberry xa montada cunha placa expansora para controlar servos. Bueno, leva para poder manexar 16 servos, a controla a propia Raspberry Pi. Nos a Raspberry a temos conectada por control remoto. Este caso é unha ubicación dos servos do brazo, que a súa vez tuvemos que desmontar e meter o famoso potenciómetro que levan de autocontrol no propio brazo, o cal, bueno, é bastante complicado, temos que barrenalo e metelo no eixo exacto. Mentras tanto, os compañeros facían un interface. No interface de control podemos gravar movimientos de versos combinalos e facerlle, digamos, unha especie de máximos e mínimos, vale? Porque intentar que non levante máis dunhas dimensións, se fixo todo eso o interface de control, co cal hasta agora vámoslo movendo. É un traballo que levou
son unhas persoas bastante tempo. Despois, os ultimando. O ultimando foi que na última semana, como suele pasar, xuntamos todas as pezas e fixemos xa o ensamblaxe definitivo. Empezamos cos primeiros prototipos, ainda encarecía da pantalla, pero bueno, a pantalla ao ser táctil non era a cousa que máis nos preocupaba. Podíamos en calquer momento entrar en un sistema operativo, vamos a decir, ajeno. O único que fai recibe alimentación da principal. Aí o que temos é unha batería bastante grande en capacidade, ten uns 36 voltios, uns 15 amperios, es decir, prácticamente uns 500 vatios, que recibe, con elo podemos dar carga para todos os dispositivos electrónicos, amplificadores, Raspberry, servos, teñen un consumo todos cando están xuntos bastante amplio, e fixemos o prototipo, en este caso, por exemplo, a xente que temos ali no centro, porque nós non damos para cosas estéticas, encargouse de facer as pegatinas, facer a gafa, facer levar unha cámara na frente, fixeron o que a parte de poñer as etiquetas. Estas etiquetas prácticamente dan taller, porque foi o día que ensamblamos e ayer ás 6 da tarde ainda estábamos cos primeiros, digamos, probas de mar, como decíamos vulgarmente cando íbamos ao mar. Bueno, o resultado final, máis ou menos, o bichedes, é máis un avatar estético que un robot multifuncional de cara que non é autónomo, de momento. Para nós, penso que foi un reto moi importante, ao mellor pecamos de cautos pensando que éramos capaces de ir a tanto, a verdade é que non sei, estamos un pouco defraudados a nivel de colegio porque nos gustaría a todos que fixeran máis cousas. Temos moitas en prototipos, é dicir, temos voces integradas, temos unha serie de cousas, como poden ser, vos digo, sensores, distintas series, que ao final non dá tempo a implementar todo dentro do que é o robot, e, bueno, basicamente está sempre o mismo hándicap, que temos unha fecha límite, que neste caso chegamos polos pelos. Bueno, o robot en sí, como logo e avatar, creo que quedou bonito como dispositivo, faltanlle pequenas cousas, vos digo que foi partir da primeira foto e pasar ao 3D, discutir 1000 veces, así non, dame para arriba, para baixo, vamos a poñer, logo recibir todas as pezas en fibra, que pesan ben, eso quizás ao futuro falamos de facer algo en plástico, impresión 3D, é dicir, pero bueno, creo que é un primer paso para diseñar algo no futuro a mellor máis pequeno, máis, decir, penso que para nosotros foi unha experiencia bonita. Tamén é certo que dedicámoslle moitas horas, mañás e tardes, moitas horas personales para poder chegar hasta aquí. Con isto, se queredes, eu vos respondo como fixemos algunha cousa, digo porque, bueno, non temos así moitas máis dispositivas xa montadas, ao final trouxémolo a FP Innova, a nosa subdirectora, pois con 3 dos que participamos, non me quero deixar nadie do tintero, de verdad que recibín tan boa colaboración dos compañeros de Madeira, porque tuvemos que facer todos os furados, estábamos furando a semana pasada, os primeiros furados, entonces tuvemos unha semana ajetreadísima. Houve xente que esta noite se acostou ás 5 da mañá. É todo o que os poido decir. Bueno, nada máis. Moitas gracias e todo o que temos. Se queres algunha pregunta en concreto, do que seipa, ou temos por aquí compañeros, vos respondemos. Xa vos digo, hai moitas cousas na tintero, probamos con o que sepades de Arduino, probamos con Arduino, probamos con todo tipo de dispositivos, o cal non están ainda apagados, estamos ali, os temos en stand-by, distintos tipos de sensores, a verdade é que nos valeu electrónicamente para conocer moitísimo material, e sobre todo, creo que a nivel de centro, a crecer como compañeiros, porque de verdad que ayer á noite había 15 personas no taller de electrónica e todo o mundo quería axudar no que podía. Foi un reto moi grande. Bueno, unha pregunta ou algo? Moitas gracias.